Bien, vamos allá. Boa tarde noite a todos e a todas. Abrimos sesión plenaria, sesión extraordinaria do Pleno do Concello, sendo o 6 de setembro, ás 21:15. Bueno, como se ve na documentación do Pleno, seguindo a orden do día, único punto, aprobación da participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, posmasa adicional 2024 da Deputación da Coruña. Vale, comentar o seguinte. Dende a Deputación da Coruña, no punto pois que estamos tocando, no posa adicional, temos unha aportación total de 1.370.166,40 €, dos cales vanse a destinar para gasto corriente 398.008,17 € e 972.158,23 € para seis proxectos. Hoxe, no Pleno 12, presentamos cinco proxectos, xa que un deles xa foi presentado no Pleno do POS inicial, xa máis de fai seis meses. Simplemente recordar ese proxecto por un importe de 270.000 € que correspondía a dous aglomerados amplios, que son todo o núcleo de Goldrís, que se vai aglomerar, e tamén casi todo o núcleo de Armán, inclúense esas dúas obras en aglomerado, e tamén se inclúen dentro dese proxecto unha pista que está moi deteriorada, a cal vai a levar, obviamente, un drenase, no, máis ou menos no centro da pista, que corresponde ca presa das Esteiras, sustiño, pois, na beira do río, da presa das Esteiras. Dende a Diputación xa obligan de alguma maneira que un porcentaje do plan de obras adicional se presente para ir avanzando, por se hai informes sectoriales, se presente xa no POS inicial. Entón, ese primer proxecto, que non vamos a presentaros aquí, xa foi presentado no POS inicial. Volvendo, os outros presentamos seis proxectos en total, que vou a pasar a mencionar. Vou a pasar a mencionar cinco, por importe de 701.309,85 €. Vamos allá. Bueno, empezamos polo o primeiro deles, neste caso, é a reforma e ampliación dos vestiarios do Fontela, por un importe de base de licitación, esperemos que as abaixas, que sigas vai haber, de 206.151,23 €. Este proxecto era para realizar con fondos propios, obviamente, despois, se quere, pode intervir o interventor Javier Ulloa, e, pois, de alguma maneira, hubo que deixar cartos para o pago de facturas, vale? E isto deixouse, pero si se presenta agora no plan de obras adicional. De todos modos, iba a ser moi complicado ejecutar durante este ano. Que inclui ese proxecto? Pois inclui, que só mencionamos en pleno, inclui o adecentamento dos dous vestuarios máis os dos árbitros xa existentes e despois no hueco da antigua piscina, que moita xente da que estáos aquí pois acordarase, no hueco da piscina créanse tres baños novos e unha sala de reunións a grandes rasgos. Sí, créanse tres vestuarios e unha sala de reunións. Vale. Entonces, ese proxecto, esa aposta, espero, deseo que se ejecute neste verán, coincidindo co fin pois, das escolas deportivas. Sería óptimo para non crear pois sobresaltos. Non depende só de nós, ten que ir ao pleno da Diputación, etc. Pero, bueno, sendo realistas, deseo pois, que de alguma maneira se ejecute pois, no verán. Hai opcións de que quede deserto, que non creo, pero, bueno, é unha aposta firme, necesaria, moi necesaria, igual que todas as obras, e esperamos pois, que se ejecute, repito, no verán. Outro dos proxectos é unha obra, unha mellora de pavimentación, neste caso son tres riegos co bacheo anterior, que é no Couto, a carretera que une, que está moi deteriorada, a carretera que une o Couto con Alón de Abaixo, corregídeme se me engaño. E se vos dades de conta nesa obra, é unha obra máis ou menos de 1,5 km, en base 53.720,60 €, é unha obra que, xusto esa carretera para, nesta carretera que se aglomerou fai pouco, que vai para Almozara, vale, pero xa incluímos tamén
a outra parte que dá para Londa Baixo, que máis ou menos serán 300 metros. Porque incluímos, non está tan deteriorada como anterior, pero isto probablemente dependa de informes pois, de Augas de Galicia, e cando se vai a ejecutar, ojalá se ejecute no verán 2025, senón seguro no 2026, o outro tramo xa vai estar deteriorado tamén, que xa ten pois, serios deterioros, entonces aproveitamos e faise toda esa zona. Hai unha obra interesante tamén que hai que afrontar o día de mañan e non a metemos aquí nesa zona, que é, sabe desto Carlos, que está moi, moi deteriorada e vai haber que afrontala nesta legislatura, que é a carretera que une Ser co Couto tamén. Está moi deteriorada, decidiu apostar ahora por esta, pero, bueno, intentaremos pues, sacala adiante nesta legislatura. Despois, hai outra, o terceiro proxecto destos cinco que expomos hoxe aquí, é un proxecto tamén necesario, a veces hai que tomar decisións. Santa Comba, bueno, pois sí que se renovaron nos últimos anos varias beiras rúas en formigón, que están ben, que hai que limpar de vez en cando, e sí que hai varias, pois que o día de mañá hai que afrontar. Imposible nesta legislatura afrontar todo, porque senón deixaríamos de lado as parroquias. E temos, de alguma maneira, a intención, que só falamos tamén na campaña electoral, do 70% do orzamento que teñamos para obras, invertilo nas parroquias e o 30% máis ou menos no núcleo. Entonces, houve que escoller unhas aceras, e escolleron sextas, tamén a calle Coruña vai haber que afrontar o día mañán, en Santa Cataliña tamén ya había que pegar un toque, e tamén incluso a calle Lugo, pois ten serios deterioros, pero escolleronse a avenida Pontevedra. Por que? Unha por deterioros e outro porque creemos tamén que é a única calle interior pois que ten principio a fin. Creo que é bastante interesante, e vaise facer unha renovación integral desa beira rúa. A base de licitación desa obra son 141.955,43 €, todos os impostos incluídos, co IVA incluído, tamén co beneficio industrial, etcétera, etcétera. Intentaremos seguir o mismo modelo, a idea esa xa vai no proxecto, que as aceras da Avenida Santiago e as aceras da Avenida Brasil que se van a ejecutar próximamente. Depois habrá que debatir, porque unha das novedades que vai haber nestas aceras, que penso que van quedar ben, é que a plaqueta é moitísimo máis grande, ten un grosor bastante amplio para evitar roturas, de todos modos, pois quedaremos tamén con repuestos para o día de mañán. É unha apuesta, unha plaqueta en dous tramos de colores, toda a parte pois, lateral que linda cas casas, igual que na Avenida Santiago, vai ir en gris, e o outro tramo vai a ir, creo que lle chama, non son especialista en colores, pero en cuero, creo que lle chama así, é un granate moi oscuro, para romper de alguna maneira con ese color e dar un poquinho máis de alegría. Entón, a intención que temos nas obras que ejecutemos relativas ás beiras rúas é seguir todos o mismo modelo, polo menos as generales, e as calles interiores quizás teñan que ir en hormigón impreso o día de mañán cando as afrontemos pois, noutra legislatura. Vai incluído tamén a pintura das plazas, o cambio pois, das señales, bueno, as mesmas señales, instalalas de novo. E despois tamén pois, van incluídas varias papeleras, 7 papeleras, van incluídas pantalla cubre contenedores, etcétera, etcétera, etcétera. Decía que imos a ter un debate aí, que se pode modificar despois a hora de ejecutar, sobre a amplitud destas plaquetas. Estas plaquetas é 40x60, unha plaqueta bastante amplia, pero claro, hai se que dar de cuenta que a avenida Pontevedra non ten a amplitud que ten, por exemplo, a Santiago ou a Brasil. Entón, habrá que mirar se finalmente se escolle esa plaqueta amplia ou o mismo modelo, pero nunha plaqueta máis pequena. Habrá que velo a pé de obra. Unha das novedades tamén que facemos, que se está facendo pois, nesta obra das beiras rúas da Avenida Santiago, ampliamos un pouquiño as beiras rúas. Xa se fixo o estudio pertinente, o redactor deste proxecto, e vamos a ampliar 15 centímetros. De todos modos, cumple esa normativa incluso para camións, para que podan aparcar, vai a pintura, vai todo, e queremos que de alguma maneira pois, queda pois, un pouquiño máis señorial, un pouquiño máis humanizado. Vale, e outros proxectos para non enrollarme. Vale, e outro dos proxectos é o seguinte. Presentamos melloras en varios núcleos de población. E por un importe de base de licitación, impostos tamén incluídos, de 108.106,55 €, presentamos varias melloras dentro deste proxecto. Unha delas é a mellora no núcleo de Mourelle, ejecutouse unha obra antes da campaña electoral,
e bueno, metíuse pois un riego, e unha das apuestas que temos é nos núcleos poblacionales onde pisa xente aglomerar. Vale? O ideal sería aglomerar todo, pero as vías de comunicación entre núcleo e núcleo, pois habrá que ir pegándolle uns riegos, uns borregos. Explicaremos tamén que consiste os riegos, porque hai moitas leyendas, vale? E sería imposible aglomerar todo. Entón, falamos moitas veces desto, eu creo que estamos acertados, e os núcleos onde pisa a xente en aglomerado, vale? E o resto, pois tenemos que ir facendo os mantenimientos con os riegos, abrendo como Dios manda as cunetas, intentando, unha vez estamos facendo as obras, pois evacuar certas augas, é imposible co que chove en Santa Comba todo, pero bueno, hai que falar cos veciños a pé de obra e intentar facer os fresados oportunos e intentar desviar auga que se desvía en moitas por medio de entubases en moitas destas actuacións e tamén dunha maneira pois, dar preferencia ás entradas das casas que a todo mundo nos gusta pois, salir e non pisar auga. Son oportunidades que se non se fan a pé de obra se perden. Vale, entonces, é imposible sacar todo, obviamente, pero eu penso que si imos conseguir polo menos un amplio porcentaje. Centrándonos no núcleo de Mourelle, temos dúas entradas. A entrada anterior ao supermercado de Muñiz, eso vai incluído todo, vale? Desde a vía de comunicación principal, vai incluído todo hacia ese núcleo que dá para sete casas. Si nos centramos no núcleo na primeira casa, hai un desvío a dereita que dá para outra casa, que xa está en formigón, está perfecta. Se está en formigón, vámosla deixar así. Vale, senón, ainda vai a protestar a xente. Depois chega hasta o final susto do núcleo, vale? E hai que ter en conta unha cousa, que é unha decisión pois, que hubo que tomar. Os cartos non chegan para todo, hai que ter preferencias. Hai outra entrada anterior que dá tamén para unha vivienda. Entón, sí que se aglomera na entrada pois, desa vivienda, esa entrada, porque sería un agravio comparativo, pero o enlace desde esa vivienda hacia o núcleo de sete, ese non. Simplemente metimos pois, a apertura de cunetas, etcétera, etcétera. Que habría que facer todo? Home, obviamente, pero se faz unha cousa, se fago ali, non podo facer na ponte. E temos que intentar repartir un pouco e buscar prioridades. Dentro deste proxecto de 108.000 euros cos impostos incluídos, tamén vai incluída unha pista que ten moita, moita necesidade das cinco, probablemente, cinco das pistas que máis necesidade teñen do noso municipio, que é en Randufe, xusto cando acabamos o núcleo de Randufe, imos pa ponte, a que lle chamaban a ponte Marlán. Vale, entonces, eso sí que vai ir en tres riegos, en tres, non dous ningún, vale, con un bacheo anterior. Por que non riegos? Porque non colle casas, vale? Sería mellor aglomerar, obviamente, pero se fago eso non podo facer probablemente nesta legislatura máis melloras na zona. Entonces, ali temos un problema na entrada na parte de arriba que vai toda a auga por encima da cuneta. Entonces, vai unha partida para desviar esa auga para a zona esquerda. Repito, son oportunidades que se non se aproveitan ahora, pois a mellor en vez de durar xa pista 7 ou 8 anos, pois vai xa durar 3. Un exemplo, aquí van metidas 4 ou 5 actuacións, esta actuación xa depende tamén de Aguas de Galicia, por eso a mellor non se pode ejecutar no verano de 2025, así no 2026 nesta legislatura, a non ser que pase calquera cousa, pois que se me escapa un pouco das mans, vai se ejecutar xe ou xe. Seguindo nese proxecto, tamén actuamos en Aponte e en Gontán, vale? E ten en conta unha cousa, en a ponte en Gontán xa está en hormigón o núcleo, está bastante ben, podríanse facer melloras, pero bueno, hai cousas que están peores, pero temos dous desvíos cara a Gontán que se van a ejecutar en aglomerado. Vale, vanse a ejecutar en aglomerado, pasan por varias casas, tamén de alguna maneira comentar pois, que se desvían certas augas, vale, se desvían certas augas, unha desas pistas non ten posibilidade de cunetas, de facer cunetas, habría que tirar muros, eso parece moi bonito, pero ahora de por de acuerdo a xente é un tema complejo, entonces hai que aglomerar. Se foran en riego, pues íbamos a ter moitos problemas serios. En realidad, as necesidades que ten ahora mismo en vías de comunicación a Ponte e Gontán quedarían cobertas todas con isto. Non habría que tocar, como quen di, máis ali. Vale? Bien. Bueno, seguindo con este proxecto... Vale. Seguindo con este proxecto, metémonos en Ventosa. En Ventosa é un trociño de pista moi, moi pequeno. E se vos fijades, salindo do basurero, do antigo basurero municipal, hai unha pista de zorra. Esa pista de zorra convírtese en pista de riego que dá ali para varias casas, entre elas un negocio. Vale.
Aí hai un problema que sí que se atuou no goberno de David Barbeira, se lle dou un amago de solución, dou unha solución momentánea, metiuse unha rejilla, pois polo medio, a verdad, evacuou as aguas. Cal é a crítica aí? A casa está máis baixa, vale, está máis baixa, entonces, cando veñen chuvias, pois nacen ali en... nacen tamén nunhas fincas particulares, teño vivido en persona, aparece un torrente de auga terrible que crea pois, a esa casa e a casa pois do lado, bueno, pois malestar e incluso arrastra toda a zahorra que temos arriba, arrastra toda. É certo tamén que hai que limpar as conetas ben, si que pois, estamos nisso, xa se fixo unha vez, ora a ver se vai para a semana que ven. É certo tamén que isto hai que facer un pouco de pedagogía ca xente. Hai árboles cerca, entón os árboles invaden a vía pública. Entón, nas actuacións que fagamos o día de mañán, vamos a intentar que a xente pode esos árboles. Vale, porque ademais, todo parece moi bonito, pero, isto sabe o concelleiro de Obras, esos árboles están pingando seguido e deterioran moitísimo o aglomerado. Tenemos que facer reunións que a xente tenemos que concienciar deso. Pásame o mismo no Loureiro. O Loureiro vais executar íntegramente todo, unha inversión grande de máis de 100.000 euros en a entrada do Loureiro que incluso dá problemas cos cabres eléctricos, vale? Si que hai certos árboles pois que tocan cos cables e que pingan seguido. Hai que falar cos particulares de maneira pois, amigable e intentar de alguma maneira, oi, si estamos invertindo aquí, vamos a por todos da nosa man. Ese aglomerado que se fai, pois, por exemplo, no Loureiro, si non se cortan esos árboles ou polo menos non se quitan pois, esas polas que invaden a vía pública, ao mellor en vez de durar 12 anos ou 14 ou que sea, pois dura 5 anos menos, vale? Está pingando seguido. Está identificado aquí, en todos os concellos de Galicia, que é unha problemática moi grande. Incluso me chama a xente, alcalde, hai que vir, chamoume outro día onde Frieiro, hai que vir a cortar unhas polas que nos baten os carballos. Claro, de quen son os árboles? Son dos particulares. Entón, sí que podremos axudar nalgún caso, pero tiñamos que intentar de alguma maneira pois, que a xente colabore neso, e, bueno, certamente, invertindo tempo, colaboran. Vale? Vale, e nesta obra, nesta pequeniña obra de... dali de Ventosa, e non se aglomera todo o círculo, vale? É unha pequeniña obra donde acaban pois esas casas, o día de mañán, se podemos afrontar todo, sería perfecto, e métense dúas rejillas tamén, vale? Cruzando a carretera. Entón, que vai a facer eso? Cos fresaos pertinentes, que desviemos o máximo posible agua cara ao lado dereito. Vale, así non nos causará eses problemas. Falouse ali, foi en varias ocasións, auga vai haber sempre. Pero bueno, sí que con esa actuación que se fixo, se non me engaño, no 2019 xa se minimizou ese problema, e a ver se podemos seguir pois minimizando. E a única novedade desta obra é que, de alguma maneira, subimos, é imposible facer toda esa pista de zorra en aglomerado, é imposible, pero si subimos, se non me engaño, 10 metros cara arriba. Para que? Para intentar pois, que arrastre o mínimo posible pois, esa zorra. Bien. Vale, ahora, bueno, o último dos proxectos, quizás é o máis engorroso, no que máis enrede, é un proxecto que vai, son todo entre núcleos poblacionales, vale, entre núcleo e núcleo, pois arranxo de carreteras, vai todo en riegos, tres riegos, se non me engaño en todos, desvíanse aguas tamén, faise en tubases, e involucra tres parroquias, vale, de alguma maneira non celarse o resto de parroquias, este sinónimo que utilizo, bueno, a mellor non teña que utilizar pois, esa palabra, pero non celarse, por qué? Porque ahora executamos no núcleo, ese núcleo xa está, o día de mañan vai tocar a outro, en esta legislatura ainda vai dar tempo a máis núcleos, vale, entón, isto involucra sobre todo tres parroquias, involucra a parroquia de Santa Sabiña, involucra a parroquia de Arantón, vale, e involucra a parroquia de, dame un segundo, perdón, vale, de Cícere, vale, unha das parroquias que penso que están así un pouco abandonadas. Desde aquí, darlle as gracias pois, a xente que me axudou pois, con este proxecto, porque é imposible chegar a todos os veciños, pois falando cos veciños. Un deles foi o noso representante en Arantón, José Ferrol, que está aquí con nós, tamén Ana, pois, a representante de Cícere, e tamén pois, a representante que hoxe non pode estar pois, porque está de vacacións, de Santa Sabiña, que é Salomé. Entón, é un proxecto de base de licitación 191.375,97 euros que vou a pasar a mencionar. Neste proxecto afrontanse bastantes quilómetros de carretera moi deterioradas. Son carreteras que se van bacheando e bacheando, bacheo sobre bacheo, pero hai que pegar uns riegos para que aguanten uns anos como Dios manda. Entón, unha das actuacións grandes que se fan é a carretera que une Culdrís e os Picotos. Son entre... más ou menos 2,3 quilómetros, vale?
Estudiouse a posibilidad, fun moi existente, de feito fun con Pablo Concelleiro varias veces alía co redactor da obra, insistí moito en non facela toda, facer os trozos porque estén deteriorados. Pero moi probablemente cando se vai a ejecutar dentro dun ano ou cando corresponda, van a estar mal os outros tramos, entón decidiouse facer toda. E aí vai incluído, bueno, eso, tres riegos, o bacheo, a apertura de cunetas, o bacheo anterior, etcétera, etcétera. Tamén vai incluído unha, entre comillas, novedad, que non é tanta novedad, que é o barrido posterior desas arenillas que se queixa sempre a xente. Vale? Esas arenillas teñen que estar un tempo, para despois, cando quente, vale, vanse pegando. Eso teremos que facer pedagogía. Eu tamén non sabía que entré en política, pero vas consultando. Entón, hai unha partida bastante amplia para ese barrido, se non me engaño, creo que vai a 0,28 o metro cuadrado, e faise polo menos nas zonas por cercanas ás casas. Nos outros tramos pois non é tan necesario, pero é unha problemática que temos que ser sistemáticas de obras realizadas pois noutras legislaturas, por exemplo, na Illa estaba protestando, e Mourelle tamén, que llevan todas as areas para casa, etc. etc. Entón, nas obras que fagamos ahora, desde ahora, en riegos, que sean cercanas ás casas, os núcleos que damos que van a ser en aglomerados, vamos intentar eso, meter unha partida para nos meses que sean oportunos, deixar uns meses, seguindo pois o criterio dos directores de obra e dos constructores, facer ese barrido. Vale, entón, vai esa carretera, son 2,3 kilómetros, vai tamén na Sesteira, bueno, e cando nos metemos para a Sesteira, para o núcleo da Sesteira, despois de salir da carretera da Xunta de Galicia, hace 404, temos a carretera que une a Sesteira con Rieiro, vale, que está moi deteriorada, incluso pois, hai unha empresa ali de lado que foi comendo un pouquiño, non é unha crítica, foi comendo un pouquiño a carretera, faise un pouquiño, anchese un pouquiño por ali, vale, e non chega hasta Rieiro, chega máis ou menos hasta a segunda señal das Esteiras, se non me engaño, que hai unha casa ali. Por qué? Porque desde esa casa hasta Rieiro está medianamente ben. É unha actuación, ollo, que espero que a xente valore, porque nesta legislatura vaise perimetrar toda esa zona. Entón, vamos a facer mentalmente un repaso. Entón, entramos da C404, faise casi todo hasta Rieiro, vale? Hasta Rieiro e despois faise o núcleo, un aglomerado, un outro proxecto de Goldrís e despois faise un enlace de Goldrís, 2,3 kilómetros dentro deste proxecto, hacia os Picotos. Vale, entón, que nos quere decir eso? Que estamos invertindo aí, pero o día de mañán hai que invertir tamén pues, noutros sitios. Vale, despois tamén vai incluída o cruce de Vilar ata o Pazo de Cícer e a Iglesia. Bueno, vai incluído desde o cruce de Vilar, esa carretera que vai hasta o Pazo de Cícer, e despois o ramal este que dá para o Mato, pois tamén vai incluída unha zoniña. Tamén nos metemos no aparcadero da Iglesia, vale? Dáse ali pois, un retoque tamén. Más ou menos, se non me engaño, son un pouquinho máis de un kilómetro. Un pouquinho máis de un kilómetro e tamén pois, o aparcadero. Vale, despois tamén inclui o acceso a unha vivenda en Arantón, vale, unha vivenda pois, que comprou pois, unha familia xoven, e a verdad, pois, están barro ainda para levar o material, están tendo problemas. Imos intentar aproveitar esta actuación para, de alguna maneira, hai un camiño de lado, que ora, no fondo, pois, abrís un camiño da parcelaria, e imos intentar pegarlle un toquiño tamén para enlazalo ca parcelaria e intentar anchar un pouco, eso será cousa despois pois, de intentar pois, apretar tamén aos constructores que están colaborando todos. Vale. Despois tamén vai incluído de Cícer a Rebordelos pois, un tramiño de 120-150 metros, e tamén en Rebordelo núcleo, hai unha zona pois, que si está en cemento, se non me engaño, outra zona que está ben, pero salindo desa especie de plaza que hai ali, pois hai uns ramales pois, que obviamente están moi deteriorados e que si hai que facer. Hai que ter en conta unha cosa, hai un tramo tamén que é entre casas, e esperemos pois, que quede o mellor posible. Eso máis ou menos é 1,2 kilómetros. Despois, a última destas actuacións neste proxecto tamén é en Rieiro. Vale, en Rieiro, bueno, ten en conta que antes falamos dentro do outro proxecto, dese sexto proxecto que xa se entregou a Diputación, que iba incluída esa carretera que iba por al lado do río da Sesteira, vale? Eso para nunha zona e non colle hasta o núcleo de Rieiro. Entón, metemos ese 300-400 metros para deixar completa actuación, vale? Metemos eso tamén. Bueno, despois, despolo así, a grandes rasgos, vamos pois, co tema máis formal. Bueno, pómonos en antecedentes, bueno, logo de ver, co pleno da Diputación Provincial da Coruña, na sesión realizada o 31 de maio de 2020,
2024 aprobou a modificación de bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras de Servicios de Competencia Municipal posmas 2024 para engadir as bases 13 e 14 para regular o pos adicional 2/2024 e 3/2024 aos seus anexos. E despois de ver, no primeiro dos apartados, que o pos adicional 2/2024 destínase aos 93 concellos da provincia para o financiamento de investimentos financieramente sostíbles ou de gasto corriente do exercicio 2024. No apartado 2 indícanos, por outra banda, nesa mesma sesión plenaria do 31 de maio de 2024, esta deputación aprobou o POSMAS 2024 que inclui tanto un plan base como un plan complementario elaborado coas solicitudes presentadas polos respectivos concellos. De acordo co previsto na base 4.3, os investimentos incluídos no plan complementario apróbanse con natureza de reserva e a súa finalidade é poder investir en cada concello os créditos procedentes dunha maior achega provincial a este plan, o que se fai a través deste POS adicional 2/2024. Bueno, no apartado terceiro indica, bueno, a circular do organismo provincial de maio de 2024 sobre a aprobación das bases reguladoras do POSMAS 2024, as cantidades a este concello, aparece un cuadro que xa mencionei con anterioridade. Vale, no punto 4 indícanos o objetivo municipal neste plan é destinar a achega provincial 300, como mencionei, 98.000, 8,17 euros ao financiamento de gastos correntes, vale, o que mencionaba, e despós, vale, do exercicio 2024. Vale, por todo citado con anterioridade, elevo ao Pleno da Corporación Municipal esta proposta. 1. Participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal Plan Único dos Concellos, por más adicional 2/2024 da Diputación Provincial da Coruña, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a ampliación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Pois, se indicaron con anterioridade. Vale, segundo apartado segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumbres para execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Terceiro dos puntos, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos precisos para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade 2024 no caso de que os houbera. O apartado 4 indicamos que solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste proxecto da contratación e execución de obras ou suministros incluídos no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no mesmo. O apartado 5, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención doutras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existísen axudas ou subvencións concorrentes doutras administracións, achégase o detalle de cada unha delas acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Punto 6. Autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obligacións tributarias e coa Seguridade Social. Último dos puntos, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Paso a palabra ao Grupo da Oposición. Boas tardes, boas noites. En primeiro lugar, eu creo que estáse levando a cabo o pleno dunha forma bastante irregular. Non sei hasta que extremo a votación que se leva a cabo aquí se poda ter validez ou non, porque que eu sepa, non houve comisións informativas previas. De non haber comisión informativas previas, non hai ditamen, polo tanto, creo que tendría que haber unha votación previa para incluir o asunto no orden do día. Corríjame se non é así, señor secretario. Porque, normalmente, se non hai unha comisión informativa previa, non hai ditamen, hai que votar a inclusión no orden do día do asunto, para que deña validez, para que non haxa logo problemas. Non, me gustaríame saber se realmente vai haber algún problema legal, porque o normal
por lo menos nos anos que estuvimos de secretario, de concejal e de alcaldesa, cando non había uns informes previos, por lo menos era que nos dixo sempre os secretarios, simplemente facer unha votación pola inclusión do tema do orden do día, porque non temos de ditame do que sería a comisión informativa. Entonces, máis que nada, para pensar que este pleno non haxa problemas logo legales no momento de que se poda levar isto a cabo. Simplemente é unha apreciación que considero que teño razón. Esa intervención simplemente previa para o tema este, porque considero que de alguna forma isto terá que ter un desarrollo legal, como sempre se fixo. Aparte, se non me dá máis turno de palabra, vou aproveitar para decirle que, bueno, toda a exposición que fixo ben, todos os alcaldes que estuveron aquí, que os que llevan a proceder a ustedes tamén, alcaldes e alcaldesas, pois é normal que se desarrollen estas obras. Como sabemos, en todos os plans de obras, en un momento, pois, beneficia aos veciños, outras veces beneficia aos outros veciños. É lógico, repártense co grande que este ayuntamiento, obras que, como digo vostede, pois hai que falar cos veciños, hai que moitas veces usanar o defeito de que haxa algúns problemas de aguas. É algo moi normal que se está facendo, o sea que é algo que se trae a aproveitar estes cartos da Diputación, igual que se trae cando hai subvencións paralelas. É todo o que se ha habido para o Concello de Santa Coma, benvido. Por supuesto que non vamos a votar en contra, ahora que tampouco vamos a ter, porque se aproban vostedes, porque non se contou para nada nesta redacción. Está moi claro que todo o que veña para os veciños de Santa Coma se benvido. Pero se digo, fago a apreciación esa porque espero que se faga isto ben para que logo non teñamos problema na Diputación cando se chegue, porque non houve unha comisión informativa previa e, de alguna forma, para poder levar a cabo isto, había que votar a inclusión previa no premio deste... no pleno deste asunto. Vale, vais aclarar, simplemente mencionar que non é que non vai a dar máis turnos de intervención, simplemente sí que valoro, pois, esa apreciación que fai sobre bueno, pois, os tempos do pleno, pero simplemente era para que cumplir ben os turnos, decir absolutamente todo dentro do primeiro turno, despois vai ter un segundo turno, se sempre se dou, incluso, pois, se hai, pois, pois un terceiro turno, se hai cabida, non vai haber problema, simplemente eso. O secretario occidental, simplemente, pois, non sei se pode aclararnos esa duda, Evaristo. Pois ese sempre no caso de extraordinaria é urgente, entón sí que teríamos que votar a urgencia da sesión. Sí, pero non é extraordinaria urgente. Non é urgencia, é o tema de que non traemos aquí as comisións informativas. Entonces, non é ditame de comisión informativa, simplemente incluir no pleno. Darás en conta na seguinte. Claro, darás en conta na seguinte comisión informativa. Nas comisións. Secretario, non é obrigatorio, verdad? Votar a urxencia. Non, isto non é urxencia. É que é a inclusión no orden do día. Vale. Nada, pois, seguindo o criterio do secretario occidental, non é, sí que apreciamos, pois, esa apreciación, pero non é... Bueno, non é necesario. Paso un segundo turno ao grupo da oposición. Vale, como decía, non pensei que me iba a dar, simplemente facer o comentario que as obras que veñan para os veciños veñen sean unhas ou outras. De feito, a obra dos vestuarios do Fontela era unha obra que xa estaba contemplada na legislatura anterior, un proxecto que había quedado descoberto porque precisamente foi no momento en donde había unha subida excesiva de... dos precios, pois ora traes aquí, incluso facendo unha modificación tamén no adiante, e consideramos que, bueno, se vostedes deciden que estas son as obras, benvidas en esas obras, a responsabilidade é súa, os presupuestos, ustedes os valoraron, sin máis, unha vez tocan uns, outra vez tocan uns outros. Vale, perfecto, simplemente especificar outra vez, creo que escoitei que usted pensou que non lle iba a dar un segundo turno. Levo do alcalde 15 meses e sempre lle dou o segundo turno, sempre. Sempre seguiré yo dando segundo e despois, pois, se corresponde, pois, por alusións, pois un terceiro turno, un cuarto. Nunca se puso veto a que a xente fale. Imos a pasar entón a votar este punto. Votos a favor? Abstencións? Vale, queda aprobado por 6 votos a favor e 5 abstencións. Levantamos a sesión. Moitísimas gracias.